second time in Marvão. I've seen many photos and videos, and every time I discover new spots, and I always think this is my new favorite. O meu sítio favorito, penso que seja a torre de homenagem do castelo. Acho que é o ponto mais alto e é um sítio onde se tem uma vista panorâmica absolutamente imbatível. If you want to have shadow here, this place is probably the best. It's nice, you have water, you have silence. I mean, you have silence everywhere in Marvão, but here it's more relaxing than other places. Muito interessante vir cá todos os anos e sentir a paz que existe junto à muralha e ver toda a imensidão de vale que existe para lá na montanha. In front of the castello, there is a spot that we can see the beautiful sunset every day. That's my favorite part. É a primeira vez que eu estou em Marvão, é um entorno fantástico, é realmente um lugar perfecto para facer un festival de música, tanto pola paisaxe, incluso polas condicións acústicas, como polo ambiente, e tamén pola xente que está vindo. A Banda Sinfónica Portuguesa é un proxecto que ten 20 anos, máis ou menos, é unha selección dos mellores músicos de sopros e percusión e cordas tamén de Portugal, que realmente ten unha traxectoria super ascendente e é un proxecto profesional do máximo nivel. O arranxo que foi feito, a transcripción da Sinfonía de Prokófiev, é dun dos máis ilustres da transcripción para a banda, o maestro belga José Scains. El ten unha infinidade, realmente centos de transcripcións para a banda, e a súa cualidade é óptima, porque el ten moito oficio de coñecer como a banda debe imitar a orquestra, e as súas transcripcións son absolutamente fantásticas.